Estamos con Dani García, deputado de Mocidade. Moitas gracias, Dani, por achegarte aquí. Moi bons días. Bueno, coméntanos, cal é o papel da vicepresidencia da Diputación, da túa área, como participades no Ribadeo Indiano? Pois son xa 10 edicións do Ribadeo Indiano, 10 edicións no que a vicepresidencia está colaborando con este evento, entón, bueno, xa nos sentimos parte tamén do Ribadeo Indiano, pois como unha institución pois, que ten que dar o apoio, neste caso colaboramos con a CISA, cun convenio con eles para as súas actividades, e a verdade é que, bueno, pois, estamos encantados de estar aquí en Ribadeo. Bueno, que tipo de actividades se impulsan desde a CISA coa vosa colaboración? Pois como vedes polas rúas, a ambientación tanto de rúas como de prazas, como dos comercios que estes días pois, poden visitar todos os que se cheguen a Ribadeo, tamén as actividades como a xincana, bueno, todas as actividades que a CISA ven facendo, porque este evento xa non é só 3 días, senón que son moitos meses de traballo, e tamén, bueno, agradecer o traballo que fai a CISA en Ribadeo, porque todos os eventos que se fan durante todo o ano pois, tamén axudan a que o Ribadeo Indiano vaya pouco a pouco sendo xa bueno, un referente en todo Galicia e en todo o Sí. Estado. Ademais, dende a vicepresidencia, poñedes en valor figuras da emigración como é o Viejo Pancho. Sí, nos levamos pois, traballando nun documental dirixido por Xan Leira, que se presentou o ano pasado co motivo do centenario pois, do Viejo Pancho, aínda esta semana estuvo no Museo do Mar en San Cibrao, vai recorrendo un pouco por toda a provincia, non? Porque creemos que, bueno, a emigración, como sabedes, é un fenómeno moi estudiado, pero que ten que chegar á sociedade, ten que chegar dunha forma pois, o máis real posible. Sí. E, bueno, xa para rematar, a nivel persoal, como veciño de Barreiros de aquí ao lado, como vives o Ribadeo Indiano? Pois viña pensando para aquí, non, de camiño, porque pensaba, vame preguntar cal é o momento que máis me gusta do Ribadeo Indiano, non? E viña pensando que, claro, o Ribadeo Indiano é un evento tan amplio, non? Con tantas actividades que é difícil escoller unha. É difícil porque combina moi ben o exterior, non? Encima con estes días que parece que os escolledes xa non houve un ano malo de tempo. É curioso eso tamén, É curioso e é complicado, non? Que combina moi ben o exterior co interior, non? Que está Ribadeo pois, unido, non? E a verdade é que me costa escoller unha actividade, pero creo que, bueno, o concerto de mañá, por ser o broche final, non? No que tamén eu creo que toda a xente que traballa e que participa neste Ribadeo Indiano pode decir, bueno, pois xa vamos a disfrutar deste concerto e xa mañá é outro día, e xa pensar a México. coa viaxe a México, obviamente, co sorteo, e iso, disfrutar dese concerto dos Bam Bam, a verdade é que creo que vai ser o broche final perfecto. Pois sí. E, bueno, como tamén, como decíamos, de veciño de Barreiros, ali tamén hai unha forte pegada indiana. En arquitectura, tedes incluso edificios moi emblemáticos, super bonito tamén. Sí, a verdade é que, bueno, ao final estamos pegadiños e todo se pega, non? Se suele decir. De feito, poderíamos organizar unha festa indiana tamén. Todo se andará. Unha prefesta, non? Indiana, pero, bueno, a verdade é que agora en serio, o legado indiano en Barreiros tamén é moi importante. Temos, bueno, xa, de feito, unha ruta turística por ese legado indiano e bueno, e convidamos a toda a xente que pase tamén por Barreiros, aproveitando que ven a Ribadeo. Sí. Pois moi ben, moitísimas gracias por estar con nós, Dani. Vos. Hasta a seguinte. Hasta a seguinte.